Era colocar o tableiro de acabado e a tarima na xollanda. Entón, é un traballo, hai que facer un traballo cuidadoso. E o veciño de abaixo tan tranquilo. E o veciño de abaixo, bueno, pues, soportou históricamente os ruidos, porque claro, chega un momento en que o único que te separa a cabeza do veciño de abaixo do operario que está traballando é, sencillamente, unha placa de escayola. Entonces, vamos, o ruido é o peor ou máis grave inconveniente. Ti me contabas, Ramón, antes de facer esta entrevista, que a rehabilitación é un traballo solidario. É un traballo solidario no que participan o técnico, que serías ti neste caso, o propietario, ou se temos un exemplo máis adiante, e a empresa. Facemos un parón na túa conversa, continuamos con esta conversa co arquitecto, non sobre arquitectura, porque iremos falando ao longo do programa sobre arquitectura, recuperamos ao final, porque agora imos falar con Juan Costolla, que é un contratista que se encarga de obras de rehabilitación. Nos empezamos fai casi 15 anos a facer o que son rehabilitacións. Non era unha rehabilitación como que se fai agora, era parecida ao que se fai agora co consorcio. De feito, casi todo o que eu sei de rehabilitación como tal, aprendino con eles, aprendino co consorcio. Pero bueno, sí xa facíamos, ¿no? Xa recuperamos algún pazo, pero o máis, digamos que as actuacións máis importantes que fixemos foi co consorcio. Todos teñen medo, sobre todo porque non saben que é o que se van a encontrar. É unha labor nosa sempre de explicarlle que nas rehabilitacións hai moitas cousas que non se ven e que se van a ver unha vez que está feita a demolición. E entón, pues, claro, todo é un pouco así, a ver, por onde vamos a entrar, como se vai facer. Entón, os propietarios sempre teñen un pouco de medo, sí. Normalmente sempre se lleva indo a medida que vai avanzando a obra, ou incluso casi empezando. Penso que son tan importantes como a parte da administración e como os donos. Todos ten que haber, na rehabilitación é moi importante que haxa unha unión moi fuerte entre as tres partes. Sí, claro, pero as normas están un pouco recollidas xa no proxecto. Entonces, pues, bueno, no, sí, obviamente pues vamos seguindo. Hai unha cousa moi importante que sempre que aparece algo que pode ser pues, recuperable e que non estaba no proxecto, pues entonces temos que poñer pues dúas partes, o outro 66%. Poñemos en contacto con eles e entonces pues entre os tres decidimos que facer con eso. Pero despois as normas, obviamente, pues son as de calquer construción no casco vello, claro, no casco antigo. Os traballadores, pois, é unha labor de reciclaxe. A maioría dos que están traballando agora, e fai, pois, de 10 anos para aquí, pois xa non conoceron os morteros de cal hidráulica, ou de cal, basicamente. E entón, pois, o que se trata é de explicarles que un morteiro, pois, funciona mellor, e que se pode facer, que se traballa moito mellor, e que funciona mellor. Entonces, eu dome conta cando eles realmente pues, o sinten como que é verdad, cando nas súas casas empezan a utilizar eses morteiros. Cando me falan deso, pues, entonces eu alegrome, me parece que foi unha labora ben feita. Hombre, sempre foi de formación profesional, claro, pero non só aquí, sino en calquer ciudad. Calquer ciudad que teña un casco histórico importante, pues, claro, casi me fixo máis nos tellaos e nos aleros que na propia calle, que na propia xente. É un problema, sí, tamén, pero bueno. Continuamos en conversa sobre arquitectura e hoxe, neste momento, temos con nós a Carlos Mera, que é un home que xa ten experiencia nesto da rehabilitación. Carlos, moi boas noites. Hola, boas noites. Digo que tes experiencia nesto da rehabilitación porque ti tes unha casa no casco histórico de Compostela e nos primeiros tempos do consorcio ti xa tomaches mandeles e rehabilitaches unha parte desa casa, non? Sí, fai máis de 10 anos adoptamos a decisión de rehabilitar unha zona da casa, a parte superior en concreto, porque nos parecía nese momento a mellor solución, como nos pareceu agora por segunda vez despois de tanto tempo, en parte porque é un activo que tes, é unha herencia, non se pode aproveitar e creemos que bueno, tal como está a situación de vivenda en Santiago e sobre todo na zona, no casco histórico, a mellor opción que é a rehabilitación económicamente e eu creo que sentimentalmente incluso.
No vosso caso, como ti dicías, sentimentalmente, porque o vos era unha herdanza, non? Son varios pisos, e cada piso ten un irmán. Exactamente, sí, sí. Entón, na primeira rehabilitación, arreglache eso que era o ático, o fallado, non? Sí, o que de toda a vida. era o fallado de toda a vida, sí. E na segunda rehabilitación, que é a máis curiosa delas, entre comiñas, arreglache o primeiro piso. Sí. Ca particularidade de que mentres que arranxaban os pontóns, estaban vivindo en riba. Sí, en riba e abaixo tamén. E abaixo? Sí. Porque entón o vosso era nun medio, ainda que era un primeiro... Sí, hai un baixo e un segundo piso. O que pasa que as solucións técnicas que hai agora non son máis indicados para falar deso. Serían os constructores, os arquitectos. Non crea ninguna dificultade, vamos. No meu caso, polo menos, non creo ninguna dificultade. A ti non che deu un pouco de medo cando che dixeron non, imos a traballar, o irmán que viva en riba pode seguir. O que me daba máis medo, quizás, era as molestias que ocasionan os ruidos, as molestias que conleva unha construción nova, digamos, porque é unha construción nova, non? Eso vacíase e adáptase ao espacio que ti necesitas, non? Búscanse solucións espaciais para o que ti necesitas. Entón, o gran problema non era o problema técnico, sino o problema das molestias que le podía ocasionar tanto aos do piso segundo como aos do baixo, que neste caso son irmáns e, bueno, foron comprensibles.